Gracias, señora presidenta, señoras e señores diputados. Señor Feijóo, en primeiro lugar, permítame que lle formule algunhas preguntas e algún consello. Todos, asegúrolle, de boa fe. Primeira pregunta. Coñece vostede o regulamento desta Cámara? Porque non estamos debatindo unha moción de censura que, segundo a legislación, conleva a presentación dun candidato alternativo. Estamos nun debate de investidura e quen propón o candidato é a presidenta da Cámara. Segunda pregunta. No programa electoral do Partido Popular contemplábase crear a figura de xefe da oposición. Aspira vostede tamén a selo? Porque, mire, a súa réplica foi máis propia dun candidato a ser opositor da oposición que dun candidato a presidente. Vostede está petrificado no ano 2009, cando xa estamos no ano 2012. Pensa seguir 4 anos máis facendo de oposición da oposición, facendo de oposición no bipartito, en vez de unha vez por todas asumir as súas responsabilidades unha vez que sexe investido como presidente dun país. Primeiro consello, non manipule as miñas palabras e non utilice os galegos e as galegas de escudo humano dicindo que eu lles falto o respeto cando o que fixen foi unha caracterización das súas políticas. Señor Feijóo, eu non cuestionei o resultado das urnas, nin dixen que as eleccións fosen un saqueo. O que fixen foi unha caracterización das súas políticas, das políticas do Partido Popular. E dado que é tan amigo de algunhas consultas, non de todas, por suposto, pero de algunhas consultas para avalar as súas políticas lingüicidas, eu fágolle un emprazamento. Consulte a sociedade sobre as súas políticas de recortes, a ver se teñen o aval da sociedade. E como di que o problema é que non hai cartos, permítame que lle aporte un dato. Desde o inicio desta crise no Estado español, a través de distintos mecanismos, lévanse mobilizado 200.000 millóns de euros de recursos públicos, de recursos de todos, para salvar a banca. Aí ten ese dato. Mire, señor Feijóo, vai ser vostede o último en enterarse de que as mal chamadas políticas de austeridade nin serven para reactivar a economía e saír da crise e non serven tampouco para enxugar o déficit, dado que vostede fixo un emprazamento a que nos definísemos a ese respeito, para reequilibrar as contas públicas, aparte de que se pode operar sobre o sistema impositivo, como expuxen na miña intervención da mañá, é requisito imprescindible, primeiro, que as políticas públicas contribúan á reactivación da economía. E as políticas de austeridade o único que fan, aparte de ser inxustas, é afundir máis a economía. Mire, por enterarse, enterouse xa até o FMI, que xa é dicir, vostede vai ser o último en enterarse. Non caricaturice as posicións do BNG. Mire, para estar en Europa non é requisito imprescindible ser sumisos ás políticas que se dictan, se esas son lesivas para o pobo galego e son lesivas para as maiorías sociais. E o BNG, por suposto, que está a favor doutra Europa, dunha Europa realmente democrática, dunha Europa social, dunha Europa dos povos, non dun modelo europeo que condea a ruína a periferia de Europa, nin un modelo europeo que desmantela dereitos básicos da cidadanía, dereitos sociais, non un modelo europeo que nos condena a non ter un sector financiero propio, que veta que se podan construir buques en Astano ou que nos expulsa dos caladoiros comunitarios. Iballe pedir, señor Feijóo, como segundo consello, que non minta. Teño nada máis que 10 minutos e dixo tantas cousas que, procurando ser elegante, son inexactas, cando non manifestamente falsas, que non tería tempo para replicar todas. Pero simplemente un dato. Os traballadores das fundacións comarcais, vostede intentou xustificar o seu despido como consecuencia dunha decisión adoptada polo goberno bipartito co que vostede sigue total e absolutamente obsesionado. Eu simplesmente aportolle o dato que cando se optou
por suprimir as fundacións comarcais, contemplábase a integración deses traballadores no Banco de Terras que vostedes suprimiron ou en Agadir. Polo tanto, se di que vostede vai dicir a verdade, por unha vez cúmplao, por favor, por unha vez cúmplao. Dereito a decidir. Mire, vostedes confunden a celebración de eleccións co dereito a decidir dun pobo. Os escoceses levan votando moito máis tempo que nós. Levan celebrando eleccións moito máis tempo que nós. Pero agora, a través dun referéndum, van decidir libremente o seu futuro e que relación queren ter co Reino Unido. Mire, señor Feijóo, eu non son tan inxenuo como para aspirar a que vostede asuma o dereito a decidir. Pero polo menos fagolle un emprazamento. Sexa coherente. Vostede dixo o martes pasado que Galiza ten que vivir do que produce. E díxenlle hoxe pola mañán que niso, sin que serve de precedente, eu estou de acordo con vostede. Pero fágolle unha pregunta. E como? E como vai vivir Galiza do que produce? Si resulta que vostede non está a favor de que Galiza se responsabilice fiscalmente, que podamos ter unha autonomía fiscal integral, plena, definir os impostos, recaudalos con plena capacidade normativa. Se vostede non reclama competencias, mire, vostede pasouse a legislatura pasada, boa parte da legislatura cando menos, intentando eludir as súas responsabilidades sobre múltiples problemas que vivía o noso país, dicindo que Galiza non tiña competencias e, en cambio, non a reclama e permite continuas invasións competenciais por parte do goberno central. Ou cando non reclama que Galiza teña un control real sobre os seus recursos económicos. Entón, como en Galiza vamos a poder vivir do que producimos? Miren, Galiza ten 3 recursos fundamentais, entre outros, pero 3. A enerxía, o aforro e as súas xentes. E os 3 están sendo drenados. Se isto non é unha forma de colonialismo interior, que veña Deus e o vexa. Se falamos do sector financiero, mire, simplemente un columnista tan ponderado como Fernando Ónega escreve que o plano do goberno español aprobado pola Unión Europea é unha sentenza de morte ao sector financiero galego que se executará a prazo fixo, dentro de 5 anos. E vostede sigue sin enterarse. Se falamos da xente, vostede se empeña en decir que o paro en Galiza ten un mellor comportamento que no conxunto do Estado, cando todos os datos indican que nos últimos 4 anos o paro en Galiza medrou por riba da media estatal. Pero evidentemente, ten razón unha cousa, aínda así, porque a posición de partida era moito mellor nese aspecto, a taxa de paro sigue por baixo da media estatal. Pero sabe por que acontece iso, señor Feijóo? Porque a xente emigra, porque os mozos e as mozas emigran. A ver se se entera dunha vez, señor Feijóo, e non computan nas cifras de paro. Polo tanto, non falte o respeto aos parados, porque non estamos falando de frías cifras. Detrás das dúcias e dúcias de miles de parados agóchanse auténticos dramas persoais. Pero como vai Galiza a vivir do que produce se vostede aceita como normal que o futuro do noso sector naval, do noso agro, do noso sector pesqueiro, do noso sector financiero se decide en Bruselas e en Madrid, sen que en Galiza sequera poidamos codecidir, se non aspira a que Galiza, por poñer un exemplo, poida diseñar a súa propia política enerxética, a súa propia política tarifaria. Resulta que Galiza produce máis enerxía eléctrica da que consume. Exportamos electricidade. Son multinacionais quen explotan os nosos recursos naturais, moitas veces o amparo de títulos concedidos polo franquismo. E é o goberno español quen fixe o prezo da electricidade unha tarifa única para todo o Estado en perxuízo de Galiza, dos seus consumidores e das súas empresas. Se Galiza ten que vivir do que produce, o que é necesario modificar estas políticas e que en Galiza podamos diseñar políticas propias que poñan en valor os nosos recursos e desenvolvan as nosas capacidades productivas, señor Feijóo. Pero mire, señor Feijóo, mentres o país se destrúe, vostede empeñase en contarnos o conto da boa pipa. A súa política non conduce máis
que a resignación e a bulia do pobo galego. O seu único obxectivo é anular calquer pretensión do pobo galego a sentirse capaz por si mesmo. Para vostede Galiza non ten nada que reivindicar, non ten nada que reclamar. Dixo claramente nunha entrevista antes da campaña. A súa principal preocupación é que Galiza non sexa un problema para España. Non é resolver os problemas do país. Mire, señor Feijóo, vostede escúdase en Galiza, pero vostede non cree en Galiza. Moitas gracias. Moitas gracias.